Persoal das escolas infantís da Galiña Azul e do Centro de Día de Boiro concentráronse esta mañá en Praia Xardín, acompañados de numerosas familias, para reclamar un concurso de méritos no que se puntúe máis aos traballadores deste servizo, ante un novo proceso selectivo que se está a negociar por parte da Xunta. Nós queremos un concurso de méritos pechado para o consorcio. Non se nos pode valorar ao mesmo tempo traballado noutra administración que no propio posto de traballo. O único que están conseguindo con isto é desmantelar as escolas. Da escola leva 15 anos, nós xa educamos medio Boiro, é dicir, somos parte deste pobo e ora, claro, se primeiro vai concurso de méritos, que como si queren facer, e despois o concurso de méritos é aberto e pode calquera coller a miña plaza, por exemplo, eu me teria que desplazar e a vez desplazar outra persoa. Por tanto, os equipos quedan totalmente desmantelados. Podes entender que en zonas de costa onde existen máis escolas, bueno, así cada as mobilidades son menores, pero no interior de Galiza estamos falando de xente que leva 15 anos en vilas pequenas, que as desprazan, por eso falamos un pouco de era encuberto a mulleres. As traballadoras denuncian a escasa vontade negociadora por parte do consorcio, que non ten interese algún en chegar a un acordo con elas. Levamos en folga desde o 5 de setembro e non hai forma de negociar con eles. Nos ignoran, nos desprecian, pero bueno, estamos facendo moito ruído, se nos está escoitando e a xente nos apoia. Non nos apoia a xente, pero a Xunta de Galicia non quere saber nada de nós. A folga que afecta ás escolas infantís da Galiña Azul, centros de día, residencias e demais servizos do Consorcio Galego de Igualdade e Benestar terá continuidade do 3 ao 14 de outubro, do 2 ao 11 de novembro e do 12 ao 23 de decembro. Temos folga os 15 primeiros días de mes durante os seguintes 4 meses, hasta casi Nadal, porque a resolución ten que estar publicada o 31 de decembro deste ano, de 2022, entón a nosa folga consiste en 15 días cada mes daqui a final de ano. Entendemos que non deberíamos de ter 4 meses de folga, con un mes sería máis que suficiente, pero bueno, seguimos dicindo que estamos a bater cun cristal imposible de romper. Din que continuarán coa súa loita ata que se recoñezan as súas demandas.